Día 21, Feira Enchantada. Hoxe achegámonos ata a Praza do Cantón e a Rúa do Comercio para comprobar como estaban a ir os intercambios mercantís entre compradores e feirantes. Atopamos postos variados. Dende coellos e pitos, ata queixos, tanto frescos como acurados, acompañados de mel. Tamén cereixas, única froita vista desta vez. Pero pola época do ano na que nos atopamos, sen dúbida, os protagonistas absolutos eran os tallos para plantar, a pesar de que chegan cun chisco de retraso. Houbo tanto postos pequenos como a de gran producción. Unha feirante chegada da provincia de Ourense contanos cales son os produtos de maior éxito. Que é o que se está a vender máis? Pois agora estamos na época do pemento e do tomate, basicamente, ou algún repoliño, remolacha, pero bueno, é a forza do pemento. Agora en maio, a finales de maio, é o que se vai vendendo máis ou menos. E algunha ceboliña tamén, pero bueno, a maioría xa está posta. Isto xa vai cada vez menos. E de onde ven todo isto? Isto é tudo da nosa zona, da zona de Verín, de Oímbra. Tanto o pemento, como os tomatiños, os puerros, bueno, o que vendes? Toda a mercancía que hai aquí é da lá, da nosa zona, da de Verín. Tamén o repoliño, bueno, ben vedes o que hai. E como está a ir o día? Dime. O día, como vai? Bueno, está algo anubladillo, está frío tamén. Tiña que vir algo máis de calor para esta planta. Tiña que vir outra época, pero bueno. Eso influe para vender, entón? Moito, moito. Cuanto máis frío, peor é. Peor é para todo. E tamén na luna, non estamos en boa luna, que tamén o dicen, e aquí, home, por zonas, e aquí afecta moito a luna. E aquí, aí xa xente moi lunática, guíase moito por eso. Na miña zona xa non é tanto, máis pola mercancía. Se bonita levan, xa, ese non, queda aí. Aínda que a lúa non acompañe, semella que moito máis non podemos esperar, polo que a compra faise de igual xeito, aínda que non sexa moi convencidos. Que comprou hoxe, entón? Pois comprei calabacín e acelgas. Pero para plantar? Para plantar, sí, para plantar. E vainas plantar hoxe mesmo? Penso plantarlas hoxe, sí. Porque aí dicían que a lúa, que o mellor non é... Non está moi boa, pero hai que plantalas. Como as comprei, faise tarde. Non lle influen entón moito? Eu creo que sí lle influye, sobre todo esta luna, que dicen que é luna nova, eu creo que é a que máis influye nas plantacións. Bueno, esperemos que igualmente vaya ben. A ver se son boas, vale. Pasamos do mundo vegetal ao mundo animal, a ver que nos contan. Cantos coellos leva vendidos? Ai, bueno, con esos hoxe eu levo vendido como uns 15 ou coi así. Outros días teño vendido hasta 40. Sí, vendo bastante con iso aquí en Enchantada. Parece que sou unha persoa acreditada ou tal, que a xente me compra bastante. De onde ven, entón? Eu son dos Aviñaos, son veciño de Enchantada, por suposto. Xa o ven, verduras de Verín, coellos da comarca lindante e aquí, queixos da provincia da Coruña. De onde trae os queixos? Os queixos son entre Melide e Arzúa. Son do ayuntamiento de Melide. Parto a mitad. Mitad de Arzúa e mitad de Melide. É todo leite de vaca? Sí, sí, leite de vaca. E a canto temos o queixo? Pois desde 5 para arriba. Hai nos de 5, hai nos de 6, hai nos de 7, según como sea o tamaño. Semella que os prezos son razoables e a xente se anima a mercar. E tamén os hai incondicionais, como este veciño do Val de Camba. Sempre ves a feira chantada? Sí, vou porque a mi gusta mirar a feira das vacas. Mirar como se venden, e andar por aquí adiante e salir da casa. Porque é o que agora a xente jubilada é o que temos que fazer. E salir por aí, e pasear, e nada máis. E hoxe que mercou? Hoxe mercamos aí pimientos, tomates, levamos fruta, bueno, sempre levamos cousas, queixos, bacalao, bueno, algo de todo.